Amigos, unha política que non consista na descualificación ao adversario é posible. En Galicia, sí é posible. Unha política que consiste en propoñer algo constructivo, algo de proposta, resposta. En Galicia, sí é posible. Unha política que non consiste en bloquear, en poñer obstáculos, en rayas vermellas, en contigo non falo, en que, aínda que perde, me corresponde a min gobernar, ti que ganas tes que irte, eu que perdín teño que quedarme. En Galicia, todo isto non é posible. Mirade, para ver unha política que unas forzas dun pobo e un lugar, hai que estar divididos? Non. En Galicia, a maioría está xunta. E iso é o que vos voño a pedir, e remato, que estemos xuntos. Que estemos xuntos porque este pobo non entende de divisións, nin de liortas, nin de rayas roxas. Nin isto é meu e isto non é teu. E isto non se dice e isto non se toca. Non, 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 non. E aquí temos que falar. E as maiorías hai que escoitalas. Eso de dar carnés de vos e malos galegos, que ese debate quedou clara unha cousa, que para tumbar a un se necesitan 4. E eso quedou suficientemente claro e suficientemente nítido. Oye, moi importante temos que ser que necesitan 4 contra 1. Sabedes por que somos importantes? Porque representamos a maioría. E sabedes por que eles están, porque son tantos, porque están moi divididos. Entón, cando os que son poucos rifan entre sí e están divididos, están adoecidos. Entón, teñen que insultar constantemente. E eu digo, oye, un momento, estou representando a maioría dos galegos? Sí. Teño que comportarme como me dictan e me mandan a maioría dos galegos? Sí. E por iso eu estou aquí. Porque intento representar cos meus compañeros a maioría dos galegos. Agora dicen que queren outro debate. Estamos de acordo. Pero, home, para facer un debate entre 5 outra vez 4 contra 1, é moi aburrido. Vamos a cambiar o formato. Que vos parece se facemos un debate e que eles elixan dos 4 a quen é o que representa e debatimos bilateralmente entre o que representa os 4 e o que representa o Partido Popular de Galicia? Facemos un debate entre 2, entre alternativas. E por iso me atrevo a pedir ese voto, sí. Me atrevo a pedir o voto de unha gran maioría para facer un goberno de unha gran maioría. E me atrevo a pedir un voto porque a gran maioría dos galegos voten a quen voten, sempre pretenden unidade, sempre pretenden responsabilidade, estabilidade e futuro do seu país. E por eso me atrevo a pedir o voto. Me atrevo a pedir un voto para facer un gran pacto, pero non un gran pacto entre os partidos políticos que perdan, senón un gran pacto cos cidadanos. Non queremos facer un pacto nos despachos, queremos facer un pacto nas urnas. Amigos, se queren unha Galicia libre e democrática, os galegos non decimos depende, os galegos decimos que sí, e decimos claramente que sí, e vamos a decir que sí, claramente, non depende de nada, depende de nós, e vamos, do que dependa de nós non vai a quedar. Ánimo, e vamos a votar pola Galicia o sí. Moitas gracias. Transparentes dun outro confín.